Ola, son un compañero de Jesús Gómez que se presenta no Senado pola Coruña. É un home que conozco hai bastante tempo por mediacións de sociedade, sobre todo como a sociedade o Galaica Donés, que é unha sociedade deportiva e cultural, unha sociedade que se dou algunhas conferencias sobre Galicia nela, unha persona que teño bastante contacto con ela, unha persona que é moi boa persona, é un home que merece este posto que lle deron, merece moi largamente. Estaría ben que miraremos un pouquiño de falar un pouquiño del como persona, a xente que o conoce, que o vai ver en algúns xornalas por aí agora. Bueno, como as podo dicir del, que axudou moito a xente aquí, xente de obrera, sobre todo a clase obrera, que tiveron problemas nos traballos, tiveron problemas de un pouco de explotación, mesmo estamos en Ginebra, que eso pasa un pouco por todo. É unha persona que moi competente para o traballo que lle queren, que se presentou, que se vai presentar para o Senado. Así que, bueno, que máis podo dicir del, que para mí é o propio candidato que se presenta, que me gustaría que salira,